importante. Vamos a ver. Mándame, tampouco. Fala ahora, porfa. Agora que tal? A ver, vos decideme se escoito ou non. Agora, Se me agora oídes. sí. Agora Agora sí. sí? Sí, sí, vale. Agora sí está xa? Sí, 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 sí. ahora. Bueno, Maravilla. perdona Maravilla, este. pues va a flipar porque todo lo que conté hasta ahora fue espectacular y prefiero non repetirlo, ¿eh? Prefiero non repetirlo, Anxo. Prefiero non repetirlo. Vou non repetir, porque ademais estaba falando ben desta xente, destes mozos, destes fenómenos, estaba dicindo que é un placer e unha honra estar aquí, que me convidaran e que darlles a noraboa por facer o que están facendo, que creo que é moi importante. Así que un placer estar. No, pois xa dicía que o placer é noso e estes problemas do directo rapidamente solucionados. Unha Que maravilla. comentaba eu a Touri, que xa somos aquí amigos de toda a vida e como referirme a él, non? Que non sabía moi ben si Xosé Touriñán, si Touriñán, si Touri, bueno, pues quedamos así tal. Dixenche Don Xosé, pero dixeche que non te parecía correcto, sabes, No, que querías algo máis informal, e eu contábache que como xa hai confianza e que tamén somos eso, somos uns cuantos xa, pois Touri para todos, xa que estamos entre colegas, pois Touri para todos e listo. Xosé casi contábache tamén antes que é só desde que vou traballar a Madrid, que lles costa moito. Costalles moito, e entón son Xosé desde esa. Porque aquí en Galicia son Touri e na casa José. E cando berran por min José Antonio, pois xa sabes como vai a cousa. Porque son José correcto. Antonio por meu pai, que era Pepe, e ainda é o meu avó, que era Antonio. Como a moitos dos galegos e galegas, supoño, que lles puxeron os nombres dos vellos da casa. Pois a mí pasou igual. Sí, a verdade que sí. Eu íame aí, sempre contaban, porque meu avó chamase Óscar, meu pai tamén, E ti, Anxo, moi ben. e eu acabei con Anxo. Bueno, que eu era Ángel no seu momento, pero Bueno, sí, logo como fun todos. galeguizar o nome tamén ao Eu rexistro. teño pendente. Eu ese Xosé vou no cambiar. Sí, sí. Bueno, pois que casi somos veciños de Concello, porque se non me equivoco ti naciches en Castelo, que no Concello de Culleredo, eu son da Coruña. Nacín e estou, quero Aí dicir, vivo estás. na aldea onde nacín, aquí fixen a miña casa e vivo onde nacín. E dende aquí vou para todos os lados, que queda igual de lonxe que calquer outro sitio. Pois como E ti foi de a onde túa. és? Eu Ti de son onde da és? Coruña, agora estou no barrio Bueno, de sí. Iris, antes estaba Moi noutro ben. barrio, pero bueno, aquí nacín e por sorte ou por desgraza aquí traballo, polo tanto, bueno, aquí son tamén de costumes. Que ti, bueno, eres estamos veciños, como foi a infancia aquí a túa infancia en Castelo, no Concello de Culleredo? Macho, pois eu creo que igual que eu supoño que todos a infancia son eses anos maravillosos que cando non tes preocupacións, nin responsabilidades, nin nada diso. Entón, imagínate, eu era da aldea, había a gran maioría que eran da miña idade, ou a metade, ao mellor naquela época que vivimos na aldea, había os que viñan da cidade, que viñan ao fin de semana á aldea, por exemplo, na miña xeración ainda casi lles facíamos falar aos da Coruña e os que viñan de Inglaterra e por aí facíamos falar en galego a todos, que agora xa ainda os chavales de aquí, que quedan poucos, a gran maioría xa nin eso. Pero, pois, como era a miña vida? Pois era, no tempo do curso, ir ao colexio, despois chegar á casa e ver o Xabarín Club, coller o bocadillo, en canto acababas un Goku, eu recordo tamén Campeones, que era fun moito da época de Campeones, que a maioría da xente que seguirá isto a mí xa non se acorda, e Oliver e Benji, acabábamos os debuxos, ou Xabarín, ou Son Goku, Bueno, e eu creo collías que a sí, bici, ou collías o que balón, e xogábamos aí, eu creo que xogábamos aí diante do bar. moitos sí que se acordan, Eu quero dicir, Seguro que sí, acórdome seguro que eu sí. tamén de Oliver Das e Benji, reposicións. o sea que, bueno, creo que é para un par de xeracións mínimo que sí. Que ademais, avanzando un pouco, eu se non me trabuco, ti estudaches filoloxía galega. Estudei, sí, ainda que non pareza, pois estudei e rematei Filoloxía Galego-Portuguesa na Universidade de Coruña. Bueno, iba a dicir, teño o título, pero creo que teño que ir por él, porque me parece que eu non o fun buscar, tampouco, nunca me pediron, ni nunca me fixo falta.
estou moi contento sobre todo porque teño unha chea de compañeiros deses anos que son maravillosos, sabémonos de vez en cando, gustaríame velos moito máis, pero ainda seguimos quedando por facer algunha cea e esas cousas, para eso me valeu a min a carreira, creo, por facer grandes amigos e Bueno, grandes eso amigas. sempre está ben, se podes decir que ti és un filólogo que te metiches Que non no, exerzo. no mundo audiovisual e no mundo do humor. Sí, e hai uns cantos, Federico, Fede Pérez tamén é filólogo, tamén estudou filoloxía galega. Hai seguramente que algún máis de que Fede, por exemplo, empezou sendo lingüista e agora é un pedazo cómico, un pedazo actor. E, bueno, home, Como che deu por aí? é unha liña boa. Pois eu foi casualidade, de verdade. O que fago agora, ao que me dedico, esa historia de nacer para isto, creo que eu non nací para artistas, senón foi a casualidade e o xogo realmente, empezámonos a divertir e facelo por diversión, actuando en bares e en pubs home, fixen teatro no instituto e hasta no cole, pero hasta pasaba bastante mal, era un tipo que sufría moito. Bueno, despois con Marcos Pereiro comezamos a currar por aí, a currar, que non era traballo, era ir de festa e pagábamos algo, con mucha nuche por aí polos bares de Galicia, polas bares, hamburgueserías, cafeterías, bueno, que todos os lados onde nos chamaban, e eso fixo callo e fomos facendo, despois chamámonos da tele, chamarnos ou fomos nós a un casting deses multitudinarios dos que fan lugar os supermartes, cando había os supermartes e desde aquela pois enganchei e foi vindo o choio e non máis. Que tiña por aquí precisamente apuntado tamén, xa que o comentaches, non? A idea de Mucha e Nucha, que foi das primeiras, non? Como diste, pois, Totalmente, proxectos eu creo que que foi ademais que eu creo que chegaron dun xeito ou doutro, non? A unha parte da sociedade galega. O sea, que é algo que se coñece, quero dicir, non sei se ti o ves así tamén. Pois eu polo que sentín de volta, polo que sigo sentindo aínda, polo que sigo vivindo de volta, que as coñecía moita xente, que lles quería moita xente, sobre todo, que é o máis importante, que lles quería moita xente. Bueno, é o que distí, foi o cerme de todo, o inicio, a base de todo o resto é Mucha Nucha, quero dicir, as patronas desto son elas. Só les poden decir cousas boas, que eu só podo falar ben desas dúas mulleres ou das 13, ainda que as outras nas coñecedes, pero de Mucha Nucha, pois, a verdade que nos deron todo o resto, entón, que vamos dicir, non? Que non sei se tedes aí pensado facer un 2.0 ou non Eu tampouco. creo que xa fixemos o 2.0, van 15 anos, este ano cumplen os 20 anos, me parece, no 20, ou no 22, creo que son os 20 anos da primeira vez que actuamos facendo Mucha Nucha. Podráse facer, de vez en cando, a mellor pódese facer un recordo, volver a facer algún especial, por algún motivo. Esas cosas sempre están guai. Eu non sei, será cuestión de poñernos de acordo Marcos e eu e cando sexa, volver a poñer o mandil, o pano na cabeza e volver a, non sei, as ferreñas das pandeiretas xa estarán enferruxadas, pero seguro que ainda son mellor que daquela. Así que en calquer momento, por o mandil e adiante, non? E adiante, nada máis. A cousa. Nada máis, sí. Que aí, que eu isto escoiteicho máis ben, a ti directamente, que, non, falando así ainda daquelas épocas, que un dos teus soños, quizáis un mellor un pouco antes, era ser futbolista. E sigue sendo ainda a día de hoxe, imagínate. Lo que pasa que xa non daba daquela, pois agora... É verdade que sí, eu creo que, sempre digo, creo que o 90% dos rapaces, supoño que homes da miña xeración, a todos nos tería encantado de ser futbolistas. A min gustame moito, quero dicir, é un deporte que ten moitas cousas boas, moitas cousas malas, pero creo que compartimos aí unha paixón polo deportivo, pero xa non só por un clube, senón por un deporte
A mí gustame moito o fútbol, gustame moito ver fútbol, e xogar, seguir xogando cos amigos as pachangas cando podemos. Ahora levamos casi 2 anos que non se pode, Sí. pero sempre que se pode organizar algo eu son dos primeiros que veña apuntadme, por favor. E claro, por suposto, como rapaz da miña época eu quería ser futbolista. Eu sempre digo, cambiaría o que me pasa ou o que me pasou en algún tempo por poder salir un día a Riazor a xogar un partido deses importantes, sabes? Que aquí no, deportivista a deportivista, que seguro que algúns que estades no chat tamén os sodes, no? Estes anos que nos tocaron sufrindo tamén, non? Un pouquiño. Bueno, eu teño que decir que, claro, a min tocaronme de sufrir, pero cando era un neno, eu Correcto. recordo a temporada no 90, cando se subiu aquel ascenso, e despois tocaronme moitos anos para ben, quero dicir, para disfrutar do Deportivo en Europa, cando gañamos as copas, a Liga, todo eso, e a verdade que estamos pasando os peores anos da historia, non? Seguramente. Pero é unha cousa que se mete dentro e agora xa, por moi mal que vai a cousa, xa sacalo de dentro é complicado. Entón, pois aí hai que estar, nas boas e nas malas. Que di aquí Miguel Fieiro, por certo, outro gran streamer galego e deportivista, que di que por que non te animas a ser o novo Lendoiro, podes comprar o Depor. Sí. No, ahora o tema do Depor, das compras e das ventas, a ver onde nos leva isto, porque comentábamoslo antes, esta historia do fútbol moderno, que ahora os equipos son empresas e estas cousas, pois terei que facer moitos bolos para poder compralo, porque, bueno, a Lendoiro polo menos entrou deixándolle o resto de socios ou ainda non eran accionistas, escolleron o de presidente, pero agora xa non escolle a xente, Non escolle a xente, ora escolle non. a banca, sabes? O diñeiro, o capital. Se sempre tivo poder, pois agora ainda ten máis. E bueno, o único que esperamos, creo, todos os deportivistas, que teñan cabeza, que aposten pola xente da casa, que é a única maneira de salir de onde están, e ao mellor mirarse un pouco en canteiras como a da Real, como a do Bilbao, como a do Celta, que polo menos eu teño moita envexa de todo o que fixeron o Celta. Pasaron por anos malos, pero fixeron moi ben, ca canteira, e eu creo que nos, primeiro de nada, temos que saber o que queremos ser. O Deportivo ten que saber a que quere xogar e o que quere ser no futuro, e eu creo que só pasa porque xoguen os chavales de aquí, os chavales que se están formando na canteira, e os que hoxe foron campións, non sei que, da súa liga de edición de honor, os juveniles que foron Correcto. campións, pois esses chavales teñen que estar xogando en 5 anos no primeiro equipo. Eu creo que ese é o único camiño. Eu aí a verdade que suscribo todo dito. Bueno, así xa, pois, falando un poquinho máis, avanzando un pouco hacia a actualidade, e tamén tratando, non, un pouco do humor que se fai aquí en Galiza, que sempre se dixo, non, que aquí temos un xeito de facer humor propio, non, e que ás veces, bueno, eso, tamén te pregunto como vestí, non, que a veces se facía un pouco difícil de entender, etcétera. De feito, series como, que sei, por dicir unha, no? Pratos combinados, dicíase que non triunfarían fora sen a esencia do idioma e dese humor propio e tal. Ti como ves este tema? É certo que temos así un humor moi característico que só entendemos nós? Ou isto máis un preconcepto? Home, eu creo que sobre todo cando tes un idioma propio, pois tes o teu xeito de entender o humor, os teus códigos, que eu tamén sempre digo que nos esa cousa da retranca ou do doble sentido ou do triple sentido case ás veces, que cunha mirada, unha palabra, un xesto, entendémonos entre nós, e hai outra xente que non entende nada, que hai que explicalo moito máis. Pero se sais de aquí, por exemplo, a comedia ou os gags ou os chistes, é certo que nós entendemos cousas ou vemos humor en lugares donde, por exemplo, fora de Galicia, hai que explicalo máis, ou hai que non sei, hai que darlle unha volta e deixalo moi claro para facer entender que é un chiste. Eu non creo, eu creo que temos o mesmo potencial cómico que calquera outra cultura, que calquera outro idioma,
que ao final no mundo a xente rise polas mesmas cousas ou pola gran maioría de cousas a todos nos fai graza, nos fai humor, digamos, as mesmas cousas. Entón, eu creo que máis é unha historia nosa, sabes? De sentirnos ao mellor un pouco menos ou un pouco... non quero decir autoodio, pero no sentido de que, o nós entendemos o nós, pero fora non. Hai partes que sí, por suposto, igual que os cataláns cando fan humor en Cataluña, Buenafuente, Berto, non sei quen, ou os vascos, os de Valla Semanita, os de tal, fan humor en vasco ou en catalán ou en inglés. Os Monty Python seguramente en inglés son 1000 veces millores que traducidos ao castelán. Pero de aí a que non sexamos capaces de exportar humor de Galicia, non o creo. Ademais, somos potencia. No que nos poñamos, somos potencia. Entón, eu creo que nos den a oportunidade. Tampouco sei se algunha vez houve a oportunidade de mostrar que un equipo, uns cómicos galegos que forman un equipo, que uns contidos que son fabricados e construídos en Galicia para exportar, funcionara. Eu non coñezo esa experiencia, non coñezo, ninguén o fixo, nunca houve esa oportunidade. Entón, creo que está por vir. Sí. Creo que está por vir e que eu, polo menos, non lle teño medo a que non entendan ou a que non faga graza o que fagamos. No, como di aquí Gonzo, quizáis, no? A veces o humor é moito máis universal, non? Do que se pensa. Eu estou un preconceito. Totalmente. O humor entra dentro das cousas que nos moven a todos. O humor, a fame, o amor, a tristura, quero decir, que nos unen moitas máis cousas da que nos separan. Entón, non creo que nós non sexamos capaces de facer humor en outro idioma, por suposto que sí, seguro, ademais. Pois sí, a verdade é que eu aí tamén estou de acordo, pero bueno, é certo que nos gustaría tamén, no, coñecer que opinabas, porque estas cousas, como ti dis, ás veces froito, mellor autoodio unha palabra moi forte, pero si froito, non sei. Sí, porque eu creo que xa estamos superando, é certo que aínda parte da sociedade, creo que foi moito máis esa historia xa seguro. Co idioma moito, quero dicir, o idioma pagounos moito, digamos, a xente que o quixo conservar, que criaba os seus fillos en galego e tal, que estamos aí conseguindo, eu polo menos quero creer que estamos conseguindo que esa normalización e esa normalidade, da igual que compartamos unha conversa a alguén que fala galego, que fala castelán, que nadie te mire mal, e ao final, hoxe en día, creo que os raros e os distintos e hasta podríamos decir os imbéciles son os que alguén mira mal a outro porque lle fala en galego ou en castelán cando todos entendemos as dúas cousas. Pois sí. E que isto vai de comunicarnos, nada máis. Só lle vexo ventaxas a saber idiomas, entón, pois mira, creo que... Eso é certo. Creo que polo menos vós, os máis novos tamén, sodes unha xeración que todos esos problemas que veñen de antes creo que están quedando a un lado e ainda que se use menos, que cada vez se emprega menos, eu polo menos é o que vexo nas xeracións máis novas, pero tamén vexo que hai menos preconceitos, moitos menos. Sí, é certo que hai moitas cosas que creo que están superando e eso tamén se nota. Desgraciadamente hai outros problemas, pero quizáis esos aí sí que se nota. Bueno, e ende que nos vamos saltarnos bastantes traballos gustaríame preguntarche polo fenómeno de Fariña, ¿no? Primeiro, que significou para ti este proxecto e como surdiu a idea de levar a este proxecto ao teatro? Pois mira, o fenómeno de Fariña para min comeza cando eu leo a novela e, bueno, o ensaio, digamos, o traballo de Nacho Carretero, o traballo xornalístico, entérome de que eso se vai levar a pantalla, digamos, que se vai facer unha serie. Realmente foi isto primeiro e despois eu comprei o libro, porque, claro, ti ves ese proxecto, creo que nos pasou a todas as actrices e os actores de Galicia de queremos estar aí. Eu quería estar aí. E entón tive a sorte dentro da selección de que creo que pasamos todos e todas polo casting desa serie de poder estar e encima de facer un dos personaxes creo que
que importantes cos que eu co que eu non contaba, porque realmente tamén era unha liña hasta que me extrañaba que me chamaran a min para facer eso, non? Pero teño que darlle as gracias e darellas toda a vida a Carlos Sedes e a Ramón Campos e a xente de Bambú, a Conchi, que foi a dire de casting. E de aí fixemos a serie, aí foi onde nos coñecemos, ou onde coñecín a Nacho Carretero, a verdade que coixeniamos, que nos entendimos ben, deportivistas tamén os dous, bebedores de cerveza de Estrella Galicia e que nos gusta sentarnos nunha mesa a comer cousas boas, compartimos moitas aficións, polo que ves, e entón, como estábamos nese proceso de se había segunda tempada ou non iba a haber segunda tempada de Fariña, que por varios momentos se falou de que si, despois de que non, despois negociouse e ao final quedou en que non. Pois eu un día nunha cea dixenlle un pouco en coña, un pouco en serio, porque eu viñamos de facer Somos Criminais, de facer Unha noite na praia, de facer Amigos ata a morte, de producir cousas xa en teatro en Galicia, e eu dixen, joder, fagámoslo en teatro, Nacho, fagamos un espectáculo teatral. E Nacho no momento xa dixo, joder, se queres, eu non teño nin idea, pero se ti queres, pois veña, vamos. E chamamos a Tito Asore, e chamamos a José Prieto, que foi o que nos escribiu. Bueno, empezamos a xuntarnos os 4 porque queríamos buscar un espectáculo que non tuvera nada que ver ca serie, que fora un espectáculo tamén grande, e despois de aí veu todo o que veu, o que a maravillosa xira de Galicia que bueno, que enchimos os teatros de Galicia, e despois veu a merda do coronavirus e da pandemia que nos fixo, bueno, buscarnos un pouco a vida, porque aquí cerrou, tivemos a sorte de que nos propuxeron nun momento que volvían a abrir os teatros, ir ao Matadero a Madrid, e ali estivemos 20 días ou así, 20 e tantos días, pois funcionou moi ben. A xente dos teatros comerciais de Madrid e 2 ou 3 empresas dixéronnos se queríamos ir ao seu teatro e botamos 5 meses ata agora, ata fai unha semana, e esta semana, hoxe mesmo, remataba unha semana de estancia en Barcelona, tamén no Tívoli, e non sei onde vai acabar porque temos datas para recorrer España agora despois do verán ou a partir de agosto, setembro, temos non sei cantas datas para movernos por toda España, e eu espero que podamos volver a Galicia pois no 22, cando xa se normalice un pouco a situación de aforos nos teatros e podamos ir con tranquilidade ao teatro e podamos, bueno, pois polo menos meter unha cantidade de xente que dea para cubrir os gastos, non? Que mínimo, ¿no? Eso polo menos é certo que claro, para todas as persoas que tes espectáculos artísticos e non só, tamén, pois todo isto fixo mella, pero bueno, tamén esperamos que iso vaya mellorando. E quero dicir, e agora mesmo, se non me equivoco, estades co lanzamento ou promoción da película Cuñados, que xa leva unhas cuantas semanas no cine. 7 semanas. Fin de semana foi a 7ª semana e outra alegría, outra cousa maravillosa dentro de todo este tempo de, perdón que insista, de merda, pero outra alegría maravillosa porque ademais hasta dentro do malo foi unha peli que veu moi ben no momento que chegou, rodámola toda durante a pandemia, que foi complicado, pero foi moi bonito, moi en familia, e despois dende que se estreou só nos dá alegrías desde as críticas da xente que se supón que entende desto, que nos sorprenderon moito, ata toda a xente que está indo aos cines e hasta o bo que é Cuñados, quero dicir, o bo xusto o momento de sair Cuñados, xusto o momento de ver esta peli neste momento de empezar a abrirse todo. A peli ten eso tamén, é un pouco como un pouco un aire fresco que entra a través dunha ventana que abre ou dunha porta, non? Que quizáis... no, perdón, di. No, iba a dicir, é unha peli riquiña, unha peli que vas ao cine, que te divirtes, que o pasas ben e sales millor. Entón é fantástico, por iso digo que só nos dou alegrías e que non pare, quero dicir, tamén espero que non pare. Non sei como pode ser que isto continúe, que eu creo que vai continuar, polo menos en Galicia está indo ben, creo que ainda lle quedan unhas semaniñas máis,
porque a xente está indo a vela, e despois non sei, eu só espero que non se quede aí, que poida continuar nun Cuñados 2, que poida continuar nunha serie, non o sei, neso andamos e neso faremos forza tamén aí para cos produtores e con todo eso de que non a deixen morrer porque Correcto. xerou unha familia moi bonita aí en Cuñados. Que aí ti dicías, non, que saía nun momento especial e nun momento importante, porque quizáis tamén, é dicir, este tipo de, neste caso, non, está Cuñados, é quero dicir, nun momento de esgotamento mental e psicolóxico no que estamos despois de tantos meses así, non? Quizáis este tipo de proxectos, de producións tamén son unha ferramenta casi terapéutica ou polo menos que nos axuda, non sei, a desconectar quizáis ou a ver o mundo durante un tempo un pouco non diferente. Eu digo, eu creo que sí, a sensación que teño do que pasa con Cuñados, do que pasa coas cousas que facemos ao final, con Fariña, co humor, que é verdad que agora levamos tempo sin poder estar nos teatros, ou que facía con Carlos Blanco en Somos Criminais. Eu creo que, de verdade eu creo, que xa non digo, ou sí, é unha vacina, é unha medicina para poder pasar isto, é que rir é como, non sei, é como se fora o que lle meten dentro os de Pfizer ou os de AstraZeneca. Rir é a única maneira, de verdade, hai que respirar, comer, cagar e rir, porque para vivir feliz é que non hai máis. Non hai máis. É que temos que rir e se ti eres capaz de facer de construir unha historia, de facer un formato, de facer unha peli, unha obra de teatro, non sei que, música, os concertos, que te fan olvidarte de todo isto durante unha hora, durante unha hora e media, durante media hora, iso é maravilloso. Sí. É maravilloso. Maravilloso. Entón, así é o único que camiño, volvan é o único camiño. Así que volvan os festivais no verán. Que o que desexamos, eso tamén. Sí, igual, que se preparen, macho, porque vamos deixar os campos fresados todos, a xente, entre que as ganas que hai de saltar, de beber, de disfrutar, de abrazar a xente, e de todo eso, en canto nos vexamos aí no medio dunha leira diante dun grupo de música que nos faga saltar e bailar, vai ser a hostias. Correcto, aí non queda nada, Que aí, creo que non me aches aí, hai un intre, non? Que estás cun programa que se chama, non sei se foi este ou vino aí no chat, que se chama Rutas Bizarras, non? Ahora mismo, tamén. Rutas Bizarras, sí, na dúas. Que é un proxecto de... Bueno, como xurdiu e isto de ir a tantos lugares así diferentes, como o levas, non sei se un formato novo quizáis para ti. Para mí non é novo porque eu fixen cousas parecidas xa en Televisión de Galicia, unha cousa chamada Botarse ao Monte, que é verdad que disfrutamos moitísimo, e despois unha outra historia que facíamos con Marcos Pereiro tamén e con seu pai, con Manolo Pereiro, que se chamaba Buscando Ardebullo, que era tamén buscando a aldea que puidera ser Ardebullo, e con esas cousas viaxábamos e coñecíamos xente, non? Interesante. E o formato como tal non, o único cambio é o idioma, que é a historia, é que traballar con Marta Azas, e o único que cambia do formato é que intentamos que a nosa parte fora como ficcionada, que tuveran unhas historias e que fósemos, aínda sendo nós, un pouco personaxes. Quizá o que menos me gusta do formato, porque, pois a verdade que cando traballamos xuntos, traballar con ela é maravilloso e é moi sinxelo, pero hai certas cousas estereotipadas que a mí non me acaban de convencer no formato. Gústame moito porque non vamos aos lugares típicos e comuns, senón vamos a lugares un pouco extraños, por iso de aí o de Rutas Bizarras, os que non veñen primeiros nas guías, senón moito friki, moito artista extraño, e despois moitos lugares que interesantes, porque é verdad que eu non moitos deles nin oír a falar deles. Entón, foi nun momento guai tamén, porque guai por un lado e unha merda por outro. Guai, digo, porque isto xestouse xusto na cuarentena, cando estábamos todos encerrados, foi cando eu fixen a proba para fazer ese programa, a miña primeira proba creo por Zoom ou por Skype ou por non sei que,
O meu primeiro casting deste xeito, que agora xa se fan moitas probas desta maneira, pero foi o meu primeiro, e dixeronnos que sí nese momento, e nós ainda casi con España confinada, nós andábamos por aí dando voltas xa. Entón, pues bueno, dentro do malo, pois eu estuve en algo entretido, sabes? Dentro desa época máis así, eu estuve entretido por aí virando por España adiante o ano pasado, durante o verán do ano pasado e o outono, así foi. E Foi por como un día curiosidade, sentado. como se fai un casting así digital, por Zoom? Pois, Como é eso, exactamente? pois é un pouco como isto que estamos facendo eu a ti, de verdade, é un pouco como é moi raro, polo menos aquela vez. Eu vexolle cousas moi boas a isto que pasa agora, por exemplo, a primeira selección, moitas veces os castings o que conlevan a que tens que viaxar, ir facer unha proba, ao mellor son morcén para facer unha proba dun personaxe, e ese primeiro cribado está moi guai, que che deixen facelo na tua casa, que te poidas gravar a ti mismo, e que se xa non lles gustas nese vídeo, non lles vas gustar en directo. Entón, para Claro. facer ese primeiro cribado está moi guai. E despois, esta proba, por exemplo, porque eu creo que era das primeiras que facíamos todos, tanto o director como o productor, como todo Dios, deste xeito, pois foi máis que nada conversar, como estamos agora. É verdade que tiñamos que preparar unha secuencia, eu e Marta, para ver se conxeniábamos, se nos entendíamos ben, e si todo eso, e parece ser que sí. É verdade que xa éramos amigos de antes, entón isto tamén axuda. E bueno, e foi todo é novo, todo foi unha experiencia nova, pero xa che digo, é casi, creo que é moi parecido a que son os castings, que ver que impresión, ao final é falar con alguén e que impresión che dá, porque actores somos todos, ou casi todos, ou cómicos, ou que sea, e despois é o punto que che dé a persoa que estás diante, que che caia ben, que che caia mal, ou que sea eso perto do que ti imaginabas, non? Do que ten que pasar despois na ficción ou no programa, ou no que sea. Entón eu, bueno, pois intentei ser normal e despois facer un pouco o parvo, que era o que se me pedía, e parece ser que fago bastante ben o parvo. Entrou. Sí. E colou, engañeinos. Correcto. Que ademais, falando de papéis e tal, eu creo que unha das túas habilidades, non sei como ves ti, vale, isto tamén unha valoración así desde fora, é que é a capacidade que tes como de mudar de personaxe, mudar de rexistro, non? Que quizáis te adaptas así como bastante ben a personaxes diferentes. Non sei se ti te ves así, e se isto ti tamén o ves así, como, o sea, isto é difícil, fácil, como que truco hai? Hai truco para iso? Non sei se hai truco, eu creo que sobre todo é que che deixen probar, que che den a oportunidade. Eu tive a sorte ou teño a sorte de que me deixan e me propuxeron ou me colleron en castings para cousas moi distintas. É que, claro, é que non ten nada que ver o que facía en Luar ou en Land Rover co que fixen en Fariña ou en El desorden que dejas ou no programa da Dúas ou eso. Entón sobre todo, ao final é o que queremos, creo, todos os cómicos, todos os actores, que nos deixen facer cousas distintas e que poidamos facer cousas moi distintas e probarnos, facendo de vos, facendo de simpáticos, facendo de malos e facendo de imbéciles. Eso é o que eu quero, e como isto para mí sigue sendo un xogo, como a cando era pequeno, como eu quero seguir xogando, e se me deixan xogar, a cantas máis cousas distintas me deixen xogar, eu máis feliz vou ser. Mellor. Entón, non sei se é fácil ou difícil, eu que sei, é facelo e despois que te compre o que te ve na casa, supoño, tanto no cine como no teatro, Pois ou que te ve no teatro, que diga, pois gústame, cando volva outra vez con outra cousa vou non volver a ver. Eu creo que trátase de eso, non? Nada máis. E ás veces supoño que se consigue, e outras veces pois non se conseguirá. Eu vou tendo sorte. No, bueno, sorte e talento, entendo. A ver, aí, quero dicir, ti sí, non o podes dicir traballo, por podes... modestia, non, pero non, e traballo, porque despois hai moitas horas e hai moitas horas de probar, de probar, de ensaiar, de volver a probar, de isto sí, isto non, quita isto, quita outro, pero teño que decir que somos uns privilexiados. Traballo igual que todo Dios.
ten que traballar e ten que esforzarse No, para claro. conseguir as cousas. Eso xa se dá por feito e ten que ser así, porque para botar anos nunha cousa podes ter unha racha de sorte, pero como te deites a dormir, olvídate. Aí Entón, vai. isto é traballo, traballo, e probar, e probar, e Correcto. probar, e intentalo sempre. E ás veces sale ben, e outras veces sale regular, e outras veces sale moi ben, e outras veces sale mal. E a min pasoume todo xa, entón, pois, por eso digo que seguir xogando, seguir participando. Correcto. Bueno, comentarlle a xente que está connosco, xa superando as 90 persoas, recordalle que se queredes, bueno, foime pasando Borja se algunha preguntiña que foi caendo, pero a mí me quedan aquí un par de apuntamentos e nada, que era cousa que querades dicir, pois deixadena polo chat, porfa, e nos acollemos. Xa, que eu, a verdade é que así como diferentes cuestións que me parecían interesantes, non, para conversar contigo, a verdade é que simplemente me queda así un punto que é, bueno, ti, unha persona, falando aquí tamén, que eres galego falante, e que, bueno, gran parte, non, dos teus traballos son tamén en galego. Como levaches esa parte de cando comezaches a facer traballos fora e tiveches que facelos en castelán, o sea, esa adaptación, non sei se foi sinxela, foi difícil, como levaches iso? Eu creo que a min como unha época na que tiven sorte para iso. Na que tiven sorte porque moitos dos meus compañeiros son mellor máis veteranos ou eso, cando saíron a traballar fora, había esta cousa de que hai que neutralizar, que había que non sone ao teu acento, que, sabes, bueno, era unha teima, non? E eu creo, por exemplo, Fariña, a serie tivo moito que ver con este xeito de creer que se poden mudar as cousas e de que se poden facer de outra maneira e, sobre todo, de que melloran algo, de que lle dan moitos máis matices, moito máis cor aos proxectos, non? E pasou con Fariña, pasou con Patria, cos vascos, que ese acento tamén é parte do escenario, da historia, dalle unha personalidade e dalle un carácter especial. Eu xa che digo, teño sorte que entrei ou que me puxen a facer cousas en castelán neste momento e que me permitiron, ou é verdad que eu tamén fixen un pouco de forza, porque tampouco entendía por que un tipo que fai un papel non pode ter acento galego, ou seja, es mecánico, médico, abogado, ou un subteniente de la Guardia Civil, ou non sei que. E entón, quero decir, non podes facer moita forza nin ir de campeón, porque ao final a min primeiro tuve o gran problema de que eu penso en galego, falo en galego e pensaba e falaba en galego o 100% do tempo da miña vida. Ter que traballar noutro idioma ten ese gran problema de entrada, que a min costábame, quero decir, eu tiña que pensar e despois traducir na cabeza e despois facer. Pero bueno, basta acostumando, como todo, entendo, como se un día teño que facelo en inglés e terei que aprender a falar en inglés, que son moi burro para eso, sei moi pouco e sei non fazer moi mal, pero se estás durante un ano traballando en inglés, seguramente llevas collendo Acabe facendo mellor. Eso, se non falo como Michael Robinson, que botou 30 anos e seguía tendo acento e non pasou nada. É como se eu teño que falar en inglés con acento galego, en castelán 30 anos con un acento galego, é que non pasa nada. O rollo é o xeito que lle deas para facer o traballo, nada máis. E tuve a sorte de que me permitiron ou de que me compraron facer dun romano con acento galego justo antes de Cristo, que foi as primeiras cousas que tal. É verdad que en pequeñas coincidencias na serie de Javier Veiga e de Marta Azas tamén o meu personaxe xa era galego, xa decía él que era galego, entón, pois, mira, maravilloso. E despois, en outras das cousas que fixen a nivel nacional, pois son touriñán e son galego e teño acento galego. Ou foi Fariña ou foi El desorden que dejas, que ao final xo buscaban que sonara a Galicia, que sonáramos con acento e que non había ningún problema, hasta había en algún momento a mellor un certo, bueno, eu xa o teño, pero un certo interese en marca un pouco máis, marco, sabes? Todo o contrario do que sería fai anos.
agora xa creo que... E entón, todos eses acentos, digo en serio, a nivel, por exemplo, aquí de España, pues, os acentos peninsulares ou de todas as comunidades, se da igual canario que Mirahierro, andaluz, que os andaluz xa o tiñan medio permitido porque eran os graciosos, pues, de Murcia ou de Extremadura, creo que o único que fan é mellorar os produtos, darlles color e Sí, darlles home. cousas para ben. E tamén representan, non, unha diversidade, unha pluralidade que non ten sentido, non? Non ten sentido acalar, non ten Totalmente. sentido... Totalmente, bueno, era unha... Non sei quen decidía isto, non sei quen decidía isto de, no, todos neutros, todos que parezan de Valladolid, todos os actores, da igual que veñas de Barcelona, de que de Cantabria ou de Navarra, que tes que parecer que eres de Valladolid, porque a xente o entende millor, non? Pois non. Igual que ti vas a, supoño que a un hospital en Correcto. Madrid e te atende un enfermeiro de Huelva e un médico de Pontevedra, pois que carallo, nunha ficción que ao final estás intentando representar a realidade, creo que o normal é facelo así. Sí, Nada a máis. verdad que sí. Ademais, quero dicir, o contrario tampouco ten, bueno, tamén eu a verdad que coincido, non ten moito xeito. Bon, pois, se che parece, vou comentar así algunhas preguntiñas que foron quedando no chat. Por favor. Pois, nada, por si queres tamén contestar, así de xeito breve, e xa imos hacia o epílogo do día de hoxe. Moi ben. Comentaban antes, unha pregunta para despois, co formato de Somos Criminais chegaran a venderse preto de 3.000 entradas para vela en liña desde lugares moi diferentes. Tedes pensado volver a facer algo parecido? Pois eu creo que sí, eu creo que se nos abriu aí un camiño como unha vida extra para os espectáculos todos que poidamos facer. E sobre todo por unha cousa creo que é moi importante, que nós non a tiñamos en conta no primeiro momento, que era que hai moitos galegos polo mundo. Hai moitos galegos polo mundo e é verdade que nós tampouco nos decatamos de que se podía chegar a tantísima xente. Foron máis de 3.000 entradas digamos como compras para o visionado, pero en total polas contas que se fixeron e polo que veu todo de volta, porque ademais aproveitamos para facer un estudo cun test ou sabes, unhas preguntas a todo o mundo que comprou e tal, de onde o vían, de se volverían a repetir, se volverían a pagar por velo, se non sei que. Pois foron máis de 10.000 personas, creo, ata de 47 países distintos Carallo. que se viu Somos Criminais. E creo que sí, creo que é algo que temos que volver a repetir e que é un camiño que debemos coidar, sobre todo polo que che digo, porque hai moitos galegos por aí adiante que non poden disfrutar dos nosos espectáculos teatrais, dos nosos monólogos, das cousas que se fan así, do cine e do audiovisual é máis sinxelo, pero dos directos é máis difícil. É máis difícil, Entón, correcto. creo que ten que vir para quedarse eso. Sí, creo que sí. Vale, logo hai varias que os vou xuntar nunha son sobre Land Rover. Entón, primeiro contan por aí que contes un pouco a túa opinión e a túa experiencia pues, polo programa, etcétera, e outras que poñes si foi difícil a decisión de deixalo ou de non volver. Pois mira, eu Land Rover estou dende que se criou, desde que se xestou, foi Roberto Vilar o que me di vou fazer un programa, un piloto para vender a Televisión de Galicia, que se chamoulle Mariclocas, e despois cambiaron o nome, ou cambiamoslo, pero que estivo un ano nun caixón da Dirección de Televisión de Galicia, de TVG. E despois a directora que entrou, Rosa Vilas, foi quen decidiu facelo. E eu estuve nesa primeira etapa, en toda esa primeira etapa antes de que Roberto se fose a Madrid, aquel ano ou un par de anos que estivo fora. Estive naquela etapa toda e despois Steven cando voltou o Tonight Show que se chamou xa despois como esa segunda época. Eu non sei o tempo que estiven, como, non sei, ao mellor 3 anos máis, ou non sei moi ben.
pero estiven, joder, pasando ben e disfrutando porque era o que pasaba no Land Rover, que era moi divertido traballar ali, moi divertido facelo, moi divertido currar, ademais había moi bo rollo, riámonos moito, pasábamos moi ben. E despois, bueno, pues chegou un momento que por moitas cousas ou por varias cousas, porque tamén todo se agota, igual que a min chegou un momento de cando estábamos con mucha nucha, podíamos seguir seguramente moito máis tempo con mucha nucha facendo luar e decidín que, mira, hasta aquí, veña, vamos facer outras cousas, pois en Land Rover varias cousas fixeron que eu dixera, bueno, pois hasta aquí, que xa está, non digo que estivera todo feito, pero casi tamén levábamos tempo xa facendo as mesmas cousas e eu sempre son da idea de que é mellor marchar antes de que te boten ou antes de aburrir. Entón, e que a xente teña ganas de volver a verte, non que estea cansado de ti. E déronse varias cousas tamén que íbamos facer unha serie na televisión de Galicia que despois non saliu, e eu tiña ganas de facer ficción, non saiu da galega, e entón a mí propuxeronme facer justo antes de Cristo en Movistar e esta outra serie en Madrid, pequeñas coincidencias, e crin que era o momento tamén de parar, porque tampouco estaba alá moi cómodo no programa, xa non me sentía importante, e entón, pois, parei deixeino e provei outras cousas, que é o que intento sempre, quero dicir, esta historia de, bueno, aquí xa estiven e veña, vamos a máis cousas, dame máis cousas, vamos a, non sei se responde ás preguntas de todos, supoño que a polémica sería enfadache e todo isto, bueno, pois, non sei, pois igual que cando puxo, marchas dun chollo, pois bueno, pois é porque tampouco estás do todo a gusto e por eso tamén crin que era un momento, estaba cansado tamén, era un momento de parar e xa vos digo, pero joder, Land Rover era maravilla, quero dicir, eu solo podo decir cousas vos porque doume tantas cousas ainda encima, ríame tanto e pasaba tamén todos os xoves que claro, sí, ás veces chegan ainda de volta vídeos das cousas que fixamos no Land Rover, algún sketch que claro, a xente debe mandar a min non dándose conta de que son eu un dos que está ali ou algo, pero é verdad que me volvo a rir moito. Pero, a ver, eu sketch aí, eu vexo rular por internet un porrón, que incluso que chegan Orgullo Galego e tal, e que nos ás veces metemos algún, así de vez en cuando, de cando en vez, non moito, a verdade, certo, pero e a verdad que sí que rulan bastante, vale, como en YouTube quedan subidos, pois mira, sí, claro, a mí chegame moitas veces por WhatsApp, de grupos de WhatsApp de cousas que supoño que hai moitos que non saben nin que estou no grupo ou hasta de compañeiros e de xente de fora daqui, de Madrid, de amigos que non teñen que ver con isto tamén. Correcto. Bueno, e por eso digo que joder, só teño vos recordos de Land Rover porque divertíame moito e pasei moi ben. Así cambiando un poquinho de terzo, comentan tamén si Fariña, teatro, de actúas ti, tedes pensado, tiñades ou tedes en mente que saia da península e Carlos, supoño que será que está ali, di que molaría que o fixerades en Inglaterra. Estaría guai, o que pasa que é unha montaxe que é complicada, nos intentámoslo, estamos abertos, por suposto, estamos abertos a viaxar a calquer lugar, o que pasa que é unha montaxe moi cara e claro, teríanse que alinear os astros e as consellerías e as xuntas e todos estes e que nos botaran unha man e nos estaríamos encantados é verdad que tuvemos a posibilidade de viaxar con Fariña a Panamá para a xente dali de galegos que estaban en Panamá, estaban empeñados en que fóramos con Fariña a Panamá, a Buenos Aires tamén e a Uruguai. Non sei, claro, todo se parou, todo se cortou tamén así de repente por culpa da historia esta do coronavirus e, por suposto, que Fariña sería guai estar en Londres, en Inglaterra, estar en Suiza, estar en Alemania,
porque mira que non hai galegos por aí adiante. No, claro, hai tanta xente fora que eso tamén lle recorde e lle reconforta ver cousas da casa, tal. Bueno, pois mira, queda aí e quen sabe, Sí, a sí, esperanza non se perde, non? xuntemos, busquemos a maneira e nos arrancamos para Londres ou para onde faga Correcto. Un pouco tamén nesa liña, pero quizáis un pouco máis perto, no? Preguntan que si tes pensado visitar, entendo que con algún tipo de obra, Barcelona. Pois xa vos decía que debería estar ali hoxe, tiña que ter estado toda esta semana, pero por motivos de saúde, que é verdade que fai como 15 días ou 16 din positivo en COVID, Vai, pois home. tuven que quedarme na casa, Pero estás ben, non? tuven que estou de baixa, así, bueno, xa me vedes que estou feito un chaval, estou Ainda xa, non ben. digo para outro porque prefiero que non, pero estou xa para volver a torear, como digo, para volver para dar a volta ao ruedo outra vez. Non, pero foi a mala sorte de non poder, a verdad que foron 2 semanas que iban ser maravillosas de cousas chulas que me estaban pasando, e unha era estar en Barcelona toda a semana con Fariña, entón tuve que ir un Que compañeiro mágoa. a sustituirme e non puiden nin podo estar aquí, pero ao mellor volvemos, non o teño claro, e se non volveremos con calquer outra cousa, co monólogo, con outros espectáculos que veñan a partir de agora. Estamos tamén abrindo camiños. Fariña o que nos está facendo tamén é abrir camiños que eu espero que despois queden abertas e portas que queden abertas para volver a todos os lugares Claro. onde estamos con outros espectáculos. Entón esa é a nosa idea. Bueno, importante neste caso é recuperarse ben, que iso é... Sí, a verdad que a mí, bueno, houve xente que estuvo moi jodida, eu pasei como unha gripe, máis ou menos, pasei 2 ou 3 días así un pouco máis complicados, pero estou a tope xa. Non hai por que preocuparse. Que máis nos comentan por aquí? Tes pensado retomar con Carlos Blanco unha noite na praia? Preguntaba Virginia Bermúdez. Pois non o sei, non o sei, non o temos claro. Que non sei cando vai poder ser, non sei porque polo que vos decía de que queremos volver con Fariña, queremos arrancar proxectos novos porque levamos ano e medio tamén, claro, sin poder facer nada, deberíamos Claro. ter xa feito esa volta de unha noite na praia. Non o sei, a ver cando se pode volver aos teatros, porque estamos traballando tamén xa en outros espectáculos novos, como había tempo e a cabeza nosa non deixa de darlle voltas ás cousas, pois estamos traballando xa en espectáculos novos e a ver. Eu o que che podo decir é que non sei unha noite na praia, pero o que che podo decir é que non sei cando, pero imos volver vai haber un Somos Criminais 2, eso xa vos lo confirmo e xa vos lo podo decir que o vai haber. Exclusiva, aquí. Exclusiva, sí señor. Que máis comentan por aquí? Que recordos tes do pub de Antón? Que era un luxo ir verte ali. Wow. Pois mira, o Pub de Antón é unha desas catedrales da comedia naqueles anos onde empezábamos, dos monólogos a nos tocounos vivir eso con 20 anos ou 20 e pico, ese boom do stand-up, da comedia, dos monólogos, de todo eso. Había concursos de comedia, os nosos que nos tocaban na zona era o Fórum Comedia ali no Burgo, na cervecería do Burgo, e despois estaba o Paz de Antón, que eu tive a sorte de ganar un ano con Manolo Lojo, que era un personaxe e un monólogo, un espectáculo que facía eu, e só teño recordos vos, porque foron anos maravillosos, quer decir, cando empezas, cando todo é ilusionante, hasta cando ahora mesmo xa hai malos rollos, xa hai bons rollos, xa hai xente que te mosqueas ou con outro que naquelo era todo felicidade, era só de xojar e despois Antón que era supoño, fai tempo que non falo con el, pero xente como a ela, como todos os que
os que meten música, os que meten comedia, os que meten entretenimento, aparte de vender alcohol nos seus locales, creo que é para, xa non digo darles un día das letras galegas, pero enterralos no Panteón de Galegos Ilustres, por exemplo. Algo, hai que facer iso un homenaxe. Son uns fenómenos. Xente fantástica que moitas veces non compensa, non é por diñeiro, non lle ganas máis, pero o único que faz é darlle cousas boas á xente, así que o aplauso tamén para eles. Correcto. Comentan por aquí, por exemplo, pensas que series como Fariña ou El desorden que dejas terían triunfado ainda máis si se tiveran emitido en galego subtituladas a castelán ou non? Non sei, son dúas cousas distintas, creo, de entrada, sobre todo polos intérpretes, porque El desorden que dejas a mí pareceme moi ben que o traballo feito por Arón, por Inma Cuesta, por Bárbara Leni, por exemplo, decidiu non traballar con acento, non facer como que era daqui. Claro, eu todas as cousas, cando é algo tan marcado como personaxes que son dun lugar, que ten que ser así, sí ou sí, que son todos galegos, claro, sempre defenderei que é mellor que o faga un galego que o faga un de fora. E ollo, chapó, porque o traballo deles é estupendo e é maravilloso. Fariña, que éramos todos galegos, é que sona a Galicia igual, sona a galego. Eu creo que hoxe en día, despois de Fariña, despois de Patria, despois de todas as series que de Hierro, de non sei que, pero Fariña foi a primeira. Xa conseguía que todo o elenco pudese facelo con acento galego, metendo palabras e expresións en galego, e non sei que, pareceu unha triunfada. Por suposto que se pudese facer en galego, eu creo que estaría mellor. Ademais, digo-vos unha cousa, hasta creo que tería que ser unha parte en galego e outra parte como era na realidade, porque ti para negociar con un panameño, con un colombiano, con non sei que, utilizarías o castelán co teu acento. Pero nas relacións de xogar o dominó e das partidas de cartas e de estar de Cuba Libres ou tomando caña sería en galego. Eu, por exemplo, nas ficcións aposto por eso, pola realidade. E a realidade sería esa. Habría que falar en castelán cando se falou en castelán e en galego cando se fala en galego. E xa está. E a nadie lle iba a extrañar. E se hai que subtitular, subtitúlase, porque tamén vexo eu as series inglesas en versión original, pero subtituladas, porque senón non me empano. E non pasa nada. No, eso é máis normal do mundo, de feito, ahora mesmo. Claro, pois igual en outros idiomas, que máis dá que sean unha serie rumana ou finlandesa, se xa poden subtitular, da igual. Se está ben feita, está ben feita. Nada máis. Comentaban tamén por aquí, e xa vamos rematando, si coñeces o programa de Polonia que emiten na TV3 e si pensas que sería posible facer algo así actualmente aquí, ou algo similar, non? Coñezo, claro que o coñezo. A verdade é que fai tempo que non o sigo e eso, pero con todos eu escoitei moitas veces na televisión de Galicia de xente que che encarga, que son chefes que deciden contidos, de hai que facer algo como a Polonia, pero con cuidado pero non sei que, e os peros para facer cousas iguales e cousas que haxa unha libertad absoluta de poder meterte con todo Dios. Cando hai peros é complicado. E o Valla Semanita tamén o poñían de referencia moitas cousas. Bueno, nós tivemos cousas. Eu tamén vos digo que, por exemplo, eu cando traballei, que fai xa vai facer 2 anos, ou se non nos fai xa, pois non pasa de que non volvín a traballar en Televisión de Galicia. Espero este ano estamos aí traballando nunha cousa nova, e tamén outra primicia. Creo que para setembro por aí volveremos con algo de comedia en Televisión de Galicia. Pero o que vos conto, de antes eu nunca tive ningún problema con que me dixeran isto sí, isto no, olvídate, sempre, e peor facían, como traballaban directo, peor facían se me decían isto non se pode facer. Sempre foi moito peor, porque todo o que me dixeron isto no, eu fíxeno, e non pasou nada nunca, porque creo que o importante é o xeito de como faz as cousas, a forma.
a forma sempre é importante. Ti podes falar de todo, podes falar do que che dé a gana, podes meter con quen sexa, pero facendo humor, porque cando insultas, cando menosprecias, cando é que eso non é humor, e ás veces confúndense os termos. Hai xente que pensa que eso é facer humor, e eu creo que non. Cando algo ataca, cando algo fire, cando algo... Eso non é humor. Entón, xa vos digo, eu nunca, nunca notei que nunca alguén me dixo, cuidado, isto non se pode tocar, isto non se pode decir. E cando me dixeron, eu dixen, como que non? Espera, xa verás como se pode e tampouco pasa nada. Sabes? Pois eu creo que é a forma e o xeito de facelo. Entón, todo se pode. Con todo podes facer humor. Correcto. Pois comentaba aquí xa casi a última que vamos facer, porque, a ver, hai máis, pero como sempre non nos dá tempo a facelas todas, porque eu creo que será se non se nos dá aquí as 11 ou as 12. Antes vou dicir, Artai di: moitas grazas, Anxo, por poñer a calidade do vídeo para que se poida cambiar a máis baixa. Eso non depende de nós, depende de Twitch. Twitch deixa de cando en vez, sí, e de cando en vez non. Eu sigo emitindo, como sempre, a 1080, para que a xente poda poñer a calidade que tal. Cando non deixa baixar a calidade no stream, é porque Twitch non lle dá a gana, vale? Entón, digo porque se comenta sempre, claro, porque nos emitimos aquí así, en 1080, en alta definición e tal, pero claro, quen está por wifi e tal, o mellor, pois tal. Bueno, nada, era comentar eso. Os da aldea cóstanos. A min habitualmente eu e a rede, pois bueno, temos días, Digo 4G preguntaban por aquí si estás preparando algunha outra serie para Netflix. Pois non para Netflix, estou agora mesmo rodando. Tuve que parar, por eso vos decía que estas 2 semanas viñan unha maravillosa en Barcelona con Fariña, e a anterior tiña que estar rodando en República Dominicana para unha serie que estamos facendo para Amazon sobre a viaxe de Magallanes e Elcano cando a primeira volta ao mundo, digamos, non? É unha serie para Amazon de 4 capítulos que supoño será para o ano que ven, unha superproducción destas da hostia, porque eu estive rodando en País Vasco, estivese rodando en Navarra, agora tiñamos que estar en República Dominicana, quédanos Madrid, quédanos Sevilla, que foi de onde saíron e a donde volveron, e teño un personaxe aí na serie, pois un curmán de Magallanes, Álvaro Mezquita, portugués tamén, ainda que en principio a serie é toda en castelán, ainda que estamos intentando dar un xeito portugués, porque Magallanes o personaxe é portugués, pero o actor é brasileiro, é Rodrigo Santoro, e máis hai o segundo del, Barbosa, pois tamén é un Gonzalo Diniz, que é un actor portugués, e entón a mí xa me colleron aí para a tropa deles e si intentamos dar un xeitiño, ainda que sean galego-portugués, sabes? Eu intentarei meterlle por aí, porque temos un director inglés que tampouco se entera moito do que decimos, sabes? El o que lle gusta son os planos bonitos e de acción. Entón, nós, se vamos metendo así a nosa parte, as nosas liñas entre nós en portugués, creo que é máis coherente, porque seguramente eles falarían en portugués e despois que a tripulación si falarían en castelán, xa con Elcano e con toda esta tropa. E neso ando esta temporada facendo isto. Pois aí queda tamén as referencias. Outra primicia, todas primicias, macho. Todo primicias. Aquí no directo do Orgullo Galego. Sí, señor, todo primicias, Ben, pois se vos parece ben a ti tamén, vamos xa concluindo e simplemente nos quedaría o cuestionario final. Preguntas, 5 preguntas para resposta breve que lle facemos a todos os convidados e todas as convidadas, que tamén nos axuda tamén a ir, bueno, vendo tanto os seus gustos como ir coñecendo diferentes lugares ou diferentes recomendacións, ¿no?, que nos van facendo, que a verdade que son moi
moi interesantes, non sempre. Entón, gostaríamos que nos recomendaras para empezar un libro. Un libro, non sei, pois... Claro, a min gustame moito. Un libro... Pois a min gustame moito, por exemplo, Antón Ribeiro Coello. A min gustoume moito porque toca de perto a historia pasada en Culleredo, aquelas rulas de Bakunin, como eu xa ten 15 anos, non sei cantos ten. Pero, joder, é que podría recomendar calquera de Cunqueiro, que son moi fan de Cunqueiro, ou podría recomendar Miss Marte de Javois, ou a propio libro de Patria da serie, que é fantástico. Eu li no primeiro e a serie está moi ben, pero o libro é espectacular. Un filme. Cuñados, por favor. Joder, o sea, aproveitade que está no cine, recomendo os Cuñados, que o ides pasar moi ben. Podelo pasar moi ben. E despois, joder, un filme, non sei. Bueno, calquera. A cuña está... Rambo Acorralado. Foi do que máis disfrutei cando era chaval. Un lugar para visitar. Un lugar para visitar. Temos tantos. Pois mira, por exemplo, a Boca dos Ríos, que non só desde Santiago e da comarca, que seguro que se conoce todo Dios, a la Encarnota, é un sitio maravilloso para visitar, ou Froxán, ou Courel, por exemplo. Pois se queredes monte, ou se queredes praia. Que a verdade é que eu colleche aí a luva do último, porque ainda estiven a fin de semana pasada polo Courel, ali desconectando, e a verdade é que sempre é un sitio que me encanta, precioso, e subiremos tamén ao blog do Orgullo Galego un día destes algunhas fotiños e algunhas notas de algunhas rutas que fixemos por alá. A verdade é que efectivamente un sitio para... Bueno, temos unha chea de lugares e queremos ir de vacacións por aí ao Quinto Carallo, que está ben tamén, pero que distí para os fins de semana, para disfrutar así perto sin ter que gastar moito. É verdade que hai lugares que vivimos nun país maravilloso. Correcto. Un creador ou creadora de contido en galego, aquí vale un pouco quen quera recomendar que faga cousas en galego. Claro, que faga cousas en galego. Danos igual de música, de literatura, de YouTube, de series, da igual. Sabes a quen quero recomendar? Eu creo que estivo con vos xa. A Rogelio Santos, mariñeiro de Porto do Son, de esa zona. Pareceme maravilloso o que fai, e que deberían poñerlle os vídeos aos rapaces no colexio. Debería haber unha asignatura que adese el con vídeos. Porque é fantástico o que fai. Así que recomendo los que supoño que a gran maioría xa o coñecedes, por suposto, que é un fenómeno, pero senón recomendadio a que o vexan e joder, como creador de contidos en galego e de respeto cara a nós, cara ao país, cara ao medio ambiente, creo que é un referente, Pois sí, a verdade é que de feito claro, na música temos 3.000 e xa son todos moito máis coñecidos. Pois son moi fan de Gual, de Xavier, de Novedades Carmiña, de Xoel, de Sés. A verdade é que Rogelio é un crack, que efectivamente estivo aquí connosco nun directo. Non sei se... iba a dicir que si podía pasar aí polo chat o vídeo YouTube porque nós os directos subímolos, ¿no? a YouTube para que queden tamén ali para quen quera velos, e efectivamente estivo e si, eu a verdade que creo que é unha persoa que compre seguir, que fai uns vídeos moi bons, ademais para o momento onde os fai, porque ao final el fai nos traballando no mar, non é, quero dicir, el e o seu móvil, non? Entón, moi ben, a verdade, sí, señor. Pero nada, pois, ou fichadeo, poder fichadeo, facedes un programa diario dende o mar, dende o barco. Aí, ojalá ter tempo para poder facelo. Claro. Creo que por Borxo ou por min non habería problema. E para finalizar, que significa para ti o orgullo galego? Non nos, a páxina, sino o concepto. Pois é que para min é que non debería ir xa, non debería ser un nome composto de orgullo galego, quer decir, un termo xa
galego xa vai, o orgullo xa vai implícito de ser de donde és, de, de ter unha lingua como a que temos, e un país tan rico con tantas cousas, pois é que vai implícito. Eu non creo que non temos nin que, sabes, o único que podemos facer é sacar peito e sorrir, presumir do que temos, nada máis. Presumir, sorrir, porque entendo que nos envexen, nada máis. Correcto. Pois quedan tamén así este cuestionario final que nos axuda tamén a coñecer, xunto con todo o que levamos falado durante esta hora e 20 con Touriñán. Pois máis nada, simplemente darche as grazas por ter estado aquí, por ter compartido connosco, bueno, ao final xa casi son as 11, ao final xa é tarde, estos minutos. Nada, quizás para o futuro, o mellor, pois xa coincidiremos noutra e isto é un sitio tamén aberto para cando queras pasarte de novo. Espero coincidir con vos, eu tamén, cando me necesitedes só tedes que chamar, e espero coincidir contigo na Fonte de Catro Camiños en calquer momento para calquer celebración. espero que algún día podamos vernos ali outra vez de volta. Correcto, nada, eso será foi un placer. O mellor, e nos veremos nós e algunha persona máis que está no chat, que é deportivista tamén, aí di Fieiro, efectivamente, claro que sí, señor, pois ali nos veremos. Bueno, pois recordarlle a xente que agarde 5 minutos que non marche, porque vamos a saudar a toda a xente que nos seguiu e logo nos vamos de raíz a outra canle, a saudar todo o mundo a outra canle, que sempre é algo que nos gusta e é así moi simpático. E nada, Touriñán, pois deixarche marchar e nada, que un placer pola miña banda e sorte, no, con todos os teus proxectos tamén. Moitas grazas, vémonos o Gallano que vexamos pronto nos teatros. Correcto. E eu vocear, vale, que se non vos importa, mentre vos lle dades aí un pouco de volta a todo isto, eu rapidamente. Correcto. Veña, unha aperta.